Son, en certo modo, un rapaz da aldea. Eu vivín algún ano importante da miña vida na aldea, que non estaban aquí os meus pais, tiven que quedarme eu só, e aprendín o galego directamente na aldea cos traballadores da miña avoa, e teño idea histórica de moitas veces de neno escribir en galego, non? Pero se non sabe nunca exactamente o momento no que un comeza de certo a escribir, non? A primeira memoria que teño da miña escrita é algo que fixen quizáis tiña 17 anos, 16 anos, final do bacharelato, quizáis, si, por aí debía ser a cousa. Mandei un libro de sonetos máis ben libres, non? A Galaxia, se chamábase Aval Rovento. Recibiu unha amável carta dicindo que se puña a cola, non, o libro. Nunca máis souben del, non? Non estaba mal, creo recordar, porque non o conservo, pero gardei sempre a pena de non, a mágoa de non ter, en fin, gardado unha fotocopia daquilo. Me parece que mandei a Galaxia coas cousas aquelas daqueles tempos, que facía unha máquina de escribir as cousas así, pois non, era iso, o sea que debe estar ao mellor en algún sitio así tirado pola editorial. Bueno, eso foi a primeira tentativa de facer algo en galego, non? Moi vencellado á figura do meu pai, non? Que estaba presente. E os libros, e o seu despacho, e todo o que aquilo estaba ali. E a xente que eu coñecía na miña casa, é dicir, que pasaban por ali, non? Don Ramón Otero Pedraño, que villa a comer moitas veces, de Ourense, por exemplo, aquela voz que tiña, falaba, ocupaba a mesa, a mí aquilo fascinaba, aquel home fascinaba moito, digo, que señor máis raro, non? Para un neno aquilo era, para o galego era moi bonito. Na miña casa non se falaba galego, entre os meus pais non, era o típico das cousas entón, non? Falaba meu pai cos seus amigos cando viñan a casa, e miña nai frecuentemente coa xente que viña de Cortegada, da aldea, etc., non? Pero entre eles non. Entón non era o idioma oficial da casa, pero en Santiago sí era un idioma moi potente, non daquela, non? Por lo tanto, eu xa sabía o galego portugués que se falaba na raya, en Cortegada, e, bueno, se dicía até, se dicía o verbo por en vez de poñer, cando dicías poñer en Cortegada ríanse moito, porque lle sonaba unha cousa moi rara, estar falando galego, poñer, bueno, por. Entón era un pouco distinto de Santiago, non? En Santiago, entón a mí costou un pouco coller o galego de Santiago, pero axiña de neno maior xa, de adolescente, con algunha frecuencia falábamos galego cando xogábamos no futbolín cos rapaces, sobre todo cos rapaces da periferia de Santiago, non? Logo, decididamente, ao entrar na universidade, o galego empeza xa a ser, daquela empezaba a ser o idioma emerxente, nunha universidade que falaba o 0%, 1%. De estudiantes podía falar galego, estaba rigurosamente, non digo prohibido, pero mal visto, non? Bueno, pero nós estábamos no 68, aquilo arrastrou tamén esa conciencia da lingua, non? Aquela xente que logo se convertiron en cadros literarios, científicos, aqueles miles de estudiantes do 68, os que non sabían galego aprenderon, e o galego impúxose como a lingua da universidade, daquela, non? Logo supoño que habería un retroceso, aqueles eran momentos importantes, e logo unha represión moi forte, non? Entón escribín en galego, claro, me metín xa a escribir en galego, moi lentamente, quero dicir que eu sou un escritor, como diría eu, a literatura é parte da miña vida, non é nada afastado da miña vida, por lo tanto, eu, aunque non escriba, fago literatura tamén. Escribín, recuperei o galego como literatura nos anos, sobre todo nos anos 80, me parece, cando escribín este libro, como se chama, hombre? Memoria do Diaño, que logo se publicou con un erro do prelo como Memorias, non Memoria do Diaño, é dicir, lembranza do Diaño. Pase que eu quixen facer aí un cultismo e me mataron os títulos, os que imprimiron. Entón quedaron as Memorias do Diaño, que máis algúns pensan que o Diaño era eu, di que pretensións, non? Non, era o recordo do Diaño, porque claro, o Diaño andaba entre aqueles estudiantes que foron malos, non? Éramos malos, por tanto, eu o que quería aí era falar de aquel cambio, non?
Era un libro de aldea, é dicir, o que me interesaba a mí, porque eu xa era un rapaz de cidade, non? Santiago, que airas que non, aínque medieval era un burgo, non? Unha cidade, pero os rapaces que viñan a estudiar, moitos deles non eran da cidade, viñan directamente do Ulla e dali directamente. Cando digo directamente é que me lembraban a min a infancia en Cortegada tamén. Digo, hostia, isto me gustaba a min aquel aire que traían. Entón, o que eu reflexo aí, espello aí no libro, é a vida máis cotidiana dos rapaces do 68, pois non a vida política necesariamente, senón a política está aí calada, non é un libro así de política, é un apunte de cine, para facer un guión de cine. Logo fago un libro de poemas que se chama O tempo na auga, e logo fago un libro que se chama Longo voo de Paxaro, que non trouxen, por certo, e logo fago outro libro de poemas que é Labirinto de Inverno, xa a principios dos anos 90. Esas son as miñas obras completas en galego, moi pouca cousa, non? Cada unha ten o seu sentido, pero, claro, falar delas sería moi longo, non? Logo algunha cousa en castelán, unha novela en castelán, Las bodas secretas de Lilia, unha novela madrileña, moi madrileña, que pedía o castelán, fixen en galego tamén, pero sonaba mellor en castelán porque é de Madrid, unha típica novela de Madrid, non? E a mí me gustaba que sonara aí o castelán tamén, non? E, bueno, esa empecé nos, é dicir, o resumo, empecé nos anos 80 de forma definitiva ata hoxe.